Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. A madrugada de hoxe para min é especial, pois corresponde a quenda diste espazo a un home excepcional. Maximino Míguez Salgado, o noso Maxi, é unha das persoas máis polifacéticas que eu teño coñecido na miña xa longa vida. Eu coido que non queda ningunha actividade humana que este artista non teña levado a cabo. Para min sempre foi unha honra compartir espazo con il no noso grupo cultural Nós a xente do redor. No que Maxi é un dos puntais básicos, pois además de poñer sempre o toque musical co seu acordeón, nos nosos actos encárgase de controlar o son. Pero iso non é todo. Maxi, hoxe no número 20 da nosa revista, regálanos un delicioso artigo no que nos describe a súa biografía desde neno. Comenzarei lendo os primeiros parágrafos para que vos, coa revista nas mans, disfrutedes ata o final das memorias dun rapaz, fillo de labregos. Nacín no ano 1948, na pequena aldea de Noaio, na parroquia de Prevediños, concello de Touro. Era unha aldea como tantas outras, espalladas entre montes, brandos e leiras estreitas, onde os días se marcaban polo canto do galo e polo ruxido lento do carro cargo de herba. Alí abrín os ollos ao mundo, entre a terra húmida e o arrecendo do leite recén muxido. Meus pais, como a maioría da xente daquel tempo, non eran labregos ricos nin posuían grandes terras. Eran homes e mulleres feitos á forza do traballo, as mans curtidas e ao silencio resignado do que sabe que a vida se leva mellor con paciencia. Para os nenos non era diferente. A infancia non se medía en xogos senón en obrigas. Había que axudar no campo, coidar o gando, facer recados e estudiar se quedaba tempo. Queridos amigos, continuade ca lectura deste delicioso artigo que vos encherá de ledicia. Grazas, querido Maxi.